Bueno, eu o primeiro que teño que dar é as gracias a Jaime por acompañarnos hoxe aquí. Creo que é un día importante para nós, para a Universidade de Vigo. Dar gracias ao Consello Social polo seu compromiso para axudarnos a avanzar en unha das asignaturas pendentes que tiñamos nesta universidade, que precisamente era a asignatura pendente porque somos moi xóvenes, non? E non nos deu moito tempo, había que construir, facer os cimentos, darlle contido todo, establecer o modelo, consolidarse, etc. E agora estamos caminando para tender pontes, caminando decididamente para tender pontes con todos os nosos egresados que sempre os vemos como os embaixadores da universidade alá onde estén, non? E, polo tanto, é unha riqueza que temos que contar para moitas cousas, non? Cando empezamos a falar, Luís e eu, sobre como ir enfocando todo, pois empezamos, como el moi ben dixo, de unha maneira prudente, sin cansar moito a xente, vendo hasta onde podíamos chegar na información que lles podíamos pedir aos egresados, e despois dos primeiros estudios e da publicación anterior, pois tiñamos o clima, despois desos anos de traballo, perfecto para atrevernos a pedirlles os seus datos, que ese era o objetivo final. Pensade que ata agora tiñamos información de canta da xente, dos egresados, traballaban e en que traballaban, non? Se traballaban digamos, no seu profesión, na profesión que formaron ou non, cal era a taxa de éxito que tiñamos en mergullarse no mercado laboral, etc., tanto aquí en Galicia, en Vigo, como en España ou no mundo. Pero necesitábamos, precisamente para dar o paso fundamental, que era o objetivo fundamental, non só ter esa información, senón, e sobre todo, poder contactar con eles. Agora, o produto final e ese pendrive con toda esa información xa está entregado ao rector, ao representante da universidade, amén, en este caso, e con eso podemos empezar a facer aquilo que anhelábamos e que vamos a empezar a dinamizar, que é crear o Observatorio de Egresados, que xa temos o material para poder facer con este arranque de 3.000 e, como di Luís, xa temos a metodoloxía fundamentada para ir contactando sucesivamente con todas as promocións de egresados ano a ano e ir incorporando en ese observatorio os datos de todos e con esos datos facer ese observatorio de egresados e, polo tanto, co contacto con eses egresados, constituir o clube de egresados da Universidade de Vigo, que vai estar dentro da institución levado pola Vicerrectoría de Estudiantes. De feito, xa está traballando no modelo e no planning. A partir deste resultado, xa podemos empezar a vicerrectora Dolores González, non? Entón, o noso objetivo é precisamente establecer xa mecanismos de contacto non só informativos con este primeiro stock de 3.000 persoas que xa están dispostas a colaborar con a universidade e a que nos contactemos con eles. Faremos evidentemente todo un contacto xa institucional, aínda que xa don Luís facía un contacto con eles a través da enquisa institucional, porque estaba avalado pola institución e falaba en nome da institución por delegación do rector, evidentemente, pero ahora xa nos comunicaremos directamente como institución, como rector a eles, empezaremos a enviarles información e empezaremos a establecer pontes de colaboración e de participación alá donde consideremos que pode ser preciso ou donde empecemos a xerar espacios de oportunidade para que se acheguen á universidade e que acheguen a súa experiencia. E ao mesmo tempo que nos axuden alá onde están a ser embaixadores da Universidade de Vigo e tamén antenas de visualización e
vigilancia de oportunidades, non? No mundo enteiro, non? Despois, evidentemente, por lo tanto, xa hai aquí un produto que nos permite empezar a camiñar en cumprir esa asignatura pendente, e, ademais, bueno, mostrar a nosa satisfacción polos datos de éxito que teñen os nosos egresados, non? Que se visualizan en esta mostra, que é bastante significativa. Estamos falando de un número estadísticamente moi significativo que nos dá unha idea da penetración no mercado laboral. Comparamos os estudios de antes e despois, vemos o efecto da crisis, pero vemos como porcentaxe de egresados que traballan na súa profesión, que salen desta universidade, é moi alto, é altísimo. Estamos acostumados a ver datos medios, verdad? E estamos moi para arriba desos datos medios que se dan. Eso é unha satisfacción para a nosa universidade, e que, ademais, non só sexa, como decía, que estén traballando, sino que estén traballando no seu, en aquilo para o que se prepararon. Isto é moi importante. E despois ver con satisfacción que moitos deles, en pouco tempo, en 5 anos, en un porcentaxe apreciable, está chegando a postos de responsabilidade moi elevados, non? E, polo tanto, eso ten un valor cualitativo para a nosa universidade e a hora de motivarnos a facer o clube de egresados tremendo, porque estamos falando de xente que ahora mismo é persoas key people, non? Xente chave, xente que pode abrir portas para a nosa universidade. E todo isto é moi importante porque nos vai a permitir traballar non só en mellorar, como decía Jaime, e ter un feedback que nos permita mellorar como estamos facendo o ensino, enseñanza, sino tamén nos vai a dar unha posibilidade de coller a riqueza de toda esta xente para poder digamos, acadar cuotas de calidade maiores e espacios de oportunidade que nos axuden eles a topar, non? Por tanto, bueno, é impagable o traballo de don Luís e de Víctor Martínez Castrarrón, e eu, como representante da Universidade, non teño máis que agradecer a enorme xenerosidade e filantropía do noso rector Espada, que nos sigue acompañando con esa enerxía vital que ademais nos dá ese ánimo continuo para seguir adiante, non? En estos tempos tan difíciles, non? E que con eses estímulos, con estímulos como o do rector Espada, evidentemente temos moitas enerxías, moitas máis enerxías para saltar todos os obstáculos, non?